Episodio 22. Lutero para damis e para ateos. Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. No episodio de hoxe, imos ter un protagonista. E imos acompañar a este home que foi mediático no seu tempo, posiblemente a personalidade máis coñecida do seu tempo, e que foi coñecido por toda Europa, e que protagonizou uns cambios, unhas mudanzas que ían ser fundamentais para a historia do noso continente, para a historia do mundo. E de quen estamos a falar? Dun tal Martiño Luther, nacido o 10 de novembro de 1483. Mentres el nacía nunha pequena vila alemá, Eisleben, na nosa terra, en Galiza, os reis católicos andaban detrás dun tal Mariscal Pardo de Cela, ao que acabarían apreisando e asustizando o mes seguinte. Pois este bebé, que seguramente é o alemán máis coñecido da historia antes da idade contemporánea, tivo un nome que nos mostra que seus pais non se romperon moito a cabeza para poñerllo. Bautizado ao día seguinte do seu nacemento, na festividade de San Martiño, os pais puseronlle o nome do santo do día. E o de Luther, lóxicamente, polo apelido do pai. Que se me deixe ser a persoa que en verdade son, isto é, publicamente coñecida no ceo e na terra e tamén no inferno, con notoriedade e autoridade máis dignas que un notario. Pois a min, maldito, pobre, indigno e miserable pecador, Deus Pai de toda a misericordia, confiou o evanxeo do seu querido fillo, facéndome fiel e veraz, e até o de agora mantívome e fundoume nel, de modo que tamén moitos neste mundo o aceptaron a través de min. E crente un mestre da verdade, facendo caso omiso da excomuñón do Papa e da ira dos emperadores, reis, príncipes e sacerdotes e ato de todos os demos. Martiño Lutero, Testamento, 1542. Mais non pasou a historia polo seu nacemento, senón por algo que aconteceu 33 anos despois, e alá nos diriximos, diante da porta da igrexa do Pazo de Wittenberg. O día de Todos os Santos de 1517, Martiño Lutero mudara de nome, xa non se chamaba Luther, facíase chamar Eleuterios, o libre en Deus, o liberado en Cristo. Toda unha carta de presentación, toda unha declaración de intencións que se corroboraban coas 95 teses que cravaba na porta de dita igrexa. E a partir deste momento é cando tomamos en consideración a vida de Martiño Lutero, unha persoa pública, comprometida, moi controvertida durante toda a súa vida e despois de morto, do que se farán interpretacións diversas e utilizacións específicas. En vida, el mesmo puido ir concretando a súa mensaxe, mais o seu posicionamento tan revolucionario, tan rupturista, fixo que tivese seguidores moi diferentes, con plantexamentos e propostas moi diversas e mesmo enfrontadas. Voan os cualificativos sobre a súa figura, dende reformador, apóstolo da liberdade, heroe do nacionalismo alemán, simplemente pola súa profesión, teólogo, ou antisemita, pola postura que mantivo sobre os xudeus nos últimos anos da súa vida. Iso levou a Thomas Mann, en 1945, coa perspectiva que lle daba a Segunda Guerra Mundial recén acabada o ideario nazi e o uso que fixeron dos textos de Lutero, a calificalo como un bárbaro de Deus con bobina de cerviz. Para quen chegastes ata aquí, xa estades pensando, vaya petardazo de tema de igrexa, curas e todas estas cousas, vou me escoitar outro podcast.
Dádelle unha mínima oportunidade. Este é un Lutero para ateos. E si, Lutero era un home de fe, de moita fe, e transformou a Igrexa. Mas con esta transformación da Igrexa transformouse o mundo. E, compañeiros, non se pode entender relixión sen política, nen política sen relixión, nestes inicios da Idade Moderna. Como xénero historiográfico, foi moi mal visto pola historiografía en xeral na segunda metade do século XX. Facíase a historia das estruturas e escapábase de análise histórica de personalidades e figuras senlleiras. Isto mudou nos anos 90 e hoxe ben podemos falar dun resurdimento da biografía. Mais que sería unha boa biografía dende o punto de vista historiográfico? A que nos permitise pasar do particular, do biografiado, ao xeral, ao global da sociedade, aplicando análise histórica a partir do estudo da personaxe. Compre, pois, evitar a xeografía, quer dicir, tratar as persoas biografiadas como auténticos santos, con obras e milagres de personalidades alleas á sociedade nas que lle tocou vivir. Deste xeito, non logramos nin comprender nin a individualidade da persoa, nin entender os problemas do tempo no que viviron e que explican o seu devir vital. Da historia persoal de Lutero sábense moitas cousas, e moitas delas escritas do seu puño e letra, a través das súas obras. Foi o primeiro ou segundo fillo de 9 dunha familia modesta onde o pai se dedicaba á minaría do cobre e que medrou socialmente ata chegar a ser un mestre metalúrxico. A situación económica da familia Luder foi o suficientemente cómoda para permitir a Martiño formarse na escola parroquial e acabar dominando a lectura, a escritura e mesmo a falar latín. Foi un alumno exitoso, bo, e o pai tiña postas altas miras nel, e así Martiño foi cursar estudos superiores en filosofía coa idea familiar de que acabase sendo un abogado e que medrase aínda máis socialmente. Mais Martiño tiña as súas inquedanzas. Algo había que non lle abondaba e que non lle enchía vitalmente. Como San Paulo, ao que se sinte moi vinculado e vai facer unha analoxía vital, el tamén sufre un proceso de conversión e terá a súa caída a camiño de Damasco, como se narra de San Paulo nos Feitos dos Apóstoles. A dela temos unha data, o 2 de xullo de 1505, e dice que é relativo á caída dun lóstrego e onde el se encomenda a Santa Ana. A partir de aí, exercerá a súa vocación de monxe, e non nunha orde calquera, sino unha das máis estritas, a dos agostiños recoletos. A esta vocación monacal acompañarlle outra, a vocación de profesor, de doutor, de seseta, teólogo, onde se verá moi influído por outro santo e gran pensador da Igrexa, Santo Agostiño. Volvamos a Wittenberg, ás portas da Igrexa do Palacio. Existe un consenso historiográfico que cando aquel día de todos os santos de 1517 Martiño cravaba as súas 95 teses, non estaba a pensar na creación dunha nova igrexa, ni tan siquera unha oposición aberta ás autoridades eclesiais. Estaba a expor e resolver as súas inquedanzas persoais. E que estaba a acontecer en Alemanha? Pois nun territorio castigado pola peste, o papado enviaba aos seus representantes a buscar financiamento para a construción da nova Catedral de Roma. Si, esa catedral que se construiu finalmente, San Pedro de Roma, e que é un dos referentes da arquitectura renacentista e un dos lugares máis visitados do mundo. E de onde podían sacar diñeiro estes embaixadores romanos? Pois a través da venta das indulxencias. E que era isto? Resumindo moi por riba, era a capacidade que tiñan as autoridades eclesiásticas, especialmente o Papa, de perdoar os pecados das persoas a cambio dunha contribución económica. E non só os pecados en vida, senón tamén dos que se amorreran e andaban vagando por aquel espazo destinado a purgar os pecados cometidos durante a vida e que se situaba entre o ceo e a terra, o purgatorio, que, por certo, se construiu no imaginario popular e na teoloxía católica durante a Idade Media.
Pois a Martiño Lutero isto das indulxencias parecíalle un escándalo co que había que acabar. E non pensedes que estaba só. Existía unha corrente bastante numerosa de persoas que pensaban que a Igrexa precisaba dunha reforma fundamental. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Os 5 anos seguintes da vida de Martiño Lutero vai ser frenéticos. Aí exporá, defenderá, predicará, sistematizará a súa postura que se convertirá nos principios da Igrexa luterá. Martiño Lutero nunca fuxiu de defender o que el cría. Atopámolo en 1518 expondo ante o capítulo xeral dos agostiños a súa orde unha das súas principais teses, centrada na predestinación, o papel que teñen as obras na salvación da alma humana. As obras, por moi boas que sexan, nada poden aportar na salvación das persoas despois da morte, e moito menos unha aportación económica. Como vedes, isto chocaba de fronte co tema das indulxencias. Sen acabar o ano, vemos a Lutero na Dieta de Augsburgo. A Dieta era esa asemblea onde se reunían os príncipes alemáns, os príncipes electores do Imperio Alemán. E que defende alí Martiño? Pois a autoridade dos concilios sobre o Papa. Isto é un auténtico golpe á autoridade do pontífice romano. A presenza de Lutero nesta asemblea e os temas que alí leva e defende mostran o mesturado que estaba o poder relixioso e político nesta Europa do século XVI. Os acontecementos aceléranse. O ano seguinte, Lutero participa noutra dieta, está en Leipzig, onde defende a doutrina do sacerdocio universal. En Roma redactan a bula Exsurge Domini. Se Lutero non rectifica, non renuncia públicamente aos seus postulados e teses, será excomungado, declarado herexe. E Lutero vense arriba. Ben, en realidade non sabemos se alguna vez se viu abaixo en todo este proceso, mais notaba o apoio social e contaba co respaldo político dalgúns príncipes alemáns e mantiña con firmeza a veracidade da súa postura. 1520 marca o punto de inflexión. Na data límite imposta dende Roma, para se facer efectiva a súa excomuñón, Lutero organiza un acto onde fai unha queima pública dos exemplares da bula, así como doutras obras de dereito canónico. A ruptura co Papa xa está consumada. 1521 supón unha volta a Dieta, esta vez en Worms, aquí para reunirse con Carlos V. Lutero deixará moi clara a súa postura. Non podo nin quero me retractar porque non é bo ni sincero actuar contra a propia conciencia. Que Deus me axude. Desta xuntanza xa irá unha clara condena contra Lutero que se recolle no Edicto de Worms e que mostra claramente a interrelación entre o poder relixioso e o poder político. Non só Lutero é declarado herexe, senón que tamén é expulsado do imperio. Eu teño o soño de que meus 4 fillos pequenos vivirán un día nunha nación onde non serán xulgados pola cor da súa pel, senón polo contido do seu carácter. Eu teño un soño hoxe. Martin Luther King, pastor protestante estadounidense, Premio Nobel da Paz. Nado Michael King, a quen seu pai mudou o nome na honra de Lutero. Para o protexer, o príncipe Federico de Sasonia trasladarao e manterao oculto no castelo de Walburg. Lutero lembrarse con amargura da soidade que pasou alí, mais até marzo de 1522 o que fará será aproveitar o tempo cunha gran produción literaria onde concretará e definirá o que serán os principais aspectos da doutrina da nova Igrexa luterá. A Igrexa é unha institución humana, posiciónase en contra da superioridade do poder relixioso do papado sobre o poder civil, entende os sacramentos como un instrumento de control e de dominio por parte da Igrexa xerárquica, resalta a centralidade para todo cristián da vida interior da fe e posiciónase abertamente contra os votos do monacato e do sacerdocio. O que aconteceu despois da aprobación do Edicto de Worms demostran varias cousas. O primeiro, os grandes apoios cos que contaba Lutero, tanto nas cidades como nas dioceses alemás. Por outra banda, móstranos a imposibilidade na práctica tanto do emperador como do Papa de Roma
para facer cumprir os seus editos. Establécese unha división de facto entre os príncipes protestantes e católicos, como se ve claramente en 1529 na Dieta de Espira, cando os príncipes partidarios da reforma de Lutero se agrupen entre eles e decidan non aplicar o edito de Worms. Os seguintes 20 anos serán anos de conflito constante, de loitas, enfrontamentos bélicos, cambios de bando entre os diferentes príncipes. Esta situación de impás, onde nin o bando católico nin o bando protestante é quen de imporse ao contrario, leva en 1547 a Carlos V a buscar unha solución de compromiso. Os reformados regresarían á Igrexa e esta aceptaría a comunión en dúas especies e o matrimonio dos cregos. A Igrexa reformada a protestante negaríase. A entrada do rei de Francia Enrique II no conflito no ano 1552, apoiando o bando reformado, desequilibraría as forzas. Coa paz, asinada en Augsburgo en 1555, recoñécese a división de Alemaña entre católicos e protestantes, seguindo o principio cuius regio, eius religio. Segundo cal sexa a relixión do gobernante, así será a relixión dos súbditos. As músicas en Facemos Historia. Neste episodio estamos de novo acompañados por Bach, o gran compositor barroco que entre a súa prolífica obra destacou fundamentalmente pola música sacra, onde se reflicte o seu espírito relixioso e luterán. A música tamén se viu alterada, transformada polas divisións relixiosas producidas neste século XVI. A ruptura protestante modificou a liturxia e o culto das zonas convertidas, polo que en consecuencia tamén se transformou a música que ali se practicaba. Lutero coñecía e gustaba da música. El mesmo tocaba o laúde e tiña coñecementos de composición musical. Fronte aos reformadores suizos e calvinistas, que en algunhas zonas chegaron a restrinxir o uso da música no culto ou mesmo prohibilo, para Lutero a música supuña un xeito de profundar na oración comunitaria e no estudo da palabra. Para el, a música era unha necesidade vital, polo que lle deu un forte pulo. Entendía que tiña moita importancia para a educación, polo que se impulsaron a creación de escolas corais nas igrexas reformadas. Malia que parta de pezas católicas, a nova igrexa precisa de cantos propios, polo que o propio Lutero e outros dos seus seguidores redactarán novos textos. A colección polifónica máis importante apareceu en 1544, tendo as súas raíces no canto nacional popular e en pezas cantadas en certas misas polas congregacións religiosas, mais que non pertencían á liturxia estricta. Estes cantos son a base das corais, que terán un grande éxito, converténdose no principal elemento da liturxia luterá. E aquí destacará, como dixemos, Johann Sebastian Bach. Lutero non o chegou a ver, sabía 9 anos que morrera, a idade de 62 anos. E a que se debeu este éxito de Lutero? Se partíamos que en principio parece, cando publicou as 95 teses, que non perseguía a creación dunha nova igrexa, como se chegou a esta situación? Déronse unha mestura de condicións persoais, religiosas, sociais, políticas que permitiron que as ideas de Lutero tivesen unha fonda acollida e cristalizasen na construción de novas igrexas cristiás. Herexe para uns, profeta e apóstolo para outros, resulta máis que evidente a capacidade persuasiva de Lutero, a súa integridade de vida, o seu exemplo de austeridade durante toda a súa vida e mesmo o seu exemplo de matrimonio unha vez que casou, que chegou a converter a súa familia no modelo da familia reformada, da familia protestante para os alemáns. Mais por moito profeta que fose, houbo os antes e haberá os despois, sen as condicións políticas e estruturais da Alemanha do seu tempo non se podería entender o seu éxito. El persoalmente e os seus seguidores que foron defendidos por múltiples príncipes que se opuñan ao poder do papado en Alemanha e o do propio emperador Carlos V.
Lutero medrou persoal e teolóxicamente nun ambiente onde se produciu un forte distanciamento do imperio a respecto do papado. As súas teses e posturas colleron os froitos dunha situación onde moitos antes sementaran un distanciamento e un rexeitamento da figura do papado en Alemanha. E que dicir do ambiente apocalíptico, casi milenarista, que se vivía na Alemanha do seu tempo e do que Lutero foi un bo representante e profeta. E fóiselle das mans, non só a él, sino a todo o movemento reformado, como ben quedou demostrado na Guerra dos Campesiños que asolou a Alemanha entre 1524 e 1525. A ver, Lutero era unha simple persoa, non era perfecto, mas é certo que moitos alemáns puseron nel todo tipo de esperanzas de cambios ante a realidade que estaban a vivir. Non só dende o punto de vista religioso, senón tamén dende o punto de vista social. E falamos de persoas que acompañaron desde un primeiro momento a aventura de Lutero. Tal é o caso de Andreas Kastal ou de Thomas Muster, que encabezan unha liña entre os reformados aos que se denominou exaltados, persoas que relativizaban a primacía das escrituras e buscaban e potenciaban a revelación interior do espírito. Crían que o fin do mundo estaba cerca, estábamos nun tempos apocalípticos, era preciso a acción das persoas santas. Unha reforma religiosa, tal como pensaba Lutero, só sería posible cunha reforma social. Había que abrirse a todas aquelas persoas incultas e letradas que non se podían achegar á Biblia. Estes pobres eran os verdadeiros destinatados da mensaxe do Evanxeo. A súa conclusión é que non se trataba só dunha reforma religiosa, senón tamén dunha revolución social, unha rebelión contra os príncipes. Lutero tivo que definirse. El pretendía a busca da liberdade, a liberdade de espírito, mas el non buscaba unha revolución social. Así llo dixo os propios exaltados. Aínda que os príncipes sean malvados ou insustos, nada vos autoriza a vos rebelar contra deles. E máis claro foi co príncipe Felipe de Hesse, ao que lle comentou: hai que matar o cantolo para que non se vote contra ti, senón el matarate. Estes campesiños exaltados serán derrotados e aniquilados, os seus líderes asustizados. Lutero temía moito máis a anarquía que a reforma, que estes ideais de reforma social. Lutero deu un gran paso para pôr a palabra de Deus nas mans do pobo. Reforma e escritura son as dúas cousas fundamentais nas que podemos seguir profundando e mirando a tradición luterá. Papa Francisco. Martiño Lutero tivo moi claro ao longo de toda a súa vida esa loita pola liberdade. E esta loita pola liberdade, pola súa liberdade persoal, a súa liberdade de conciencia, achegou a súa causa a moitos outros que tamén estaban moi desesosos de liberdade. Mais hai liberdades e liberdades. Entre os príncipes que buscaban liberarse da opresión de Roma, do papado de Roma, das cidades que buscaban a súa autonomía e liberdade fronte a outros señores, e dos campesiños que buscaban a súa liberdade dos señores. Lutero nin pensaba igual, nin podía dar resposta a todas estas ansias de liberdade. Xa levamos bastante tempo falando sobre Lutero e quedan moitos outros aspectos da súa vida, especialmente do seu percorrido teolóxico, da súa vivencia de fe, que non tratamos. Non é o episodio de hoxe o lugar máis axeitado para tratalo, precisaría dunha análise máis detida que non podemos abordar. Mas non podemos despedirnos sen mencionar, aínda que sexa moi por riba, o papel que tivo o humanismo na vida de Lutero. Dice que non se pode entender a historia moderna sen o papel que xogou Lutero e a importancia das súas obras e do seu pensamento. Mais é imposible abordar a figura de Lutero sen mencionar o humanismo e o papel que xogou no seu pensamento. Detrás dese concepto de liberdade de conciencia, da vida interior do home individual, está a vertente antropocéntrica que aportaron os humanistas dende o fin da Idade Media e que explican o nacemento dunha nova época, a Idade Moderna. Lutero non foi un seguidor, mas bebeu das fontes do grande humanista da época, Erasmo de Róterdam. A súa relación pasará por moitas etapas, desde a chamada que se una ao movimento reformado, a petición expresa de aínda que non se una, que polo menos non a combata, ata as disputas abertas e viscerais nos últimos anos da súa vida.
O movemento reformado iniciado por Lutero gozou de entrada dun apoio, dunhas simpatías por parte do movemento humanista. A loita contra Roma, contra o dogmatismo, a defensa da liberdade individual, esa volta aos estudos do texto da Biblia achegaron os humanistas ao movemento de Lutero. Mais co tempo esta relación foi se enfriando, empezando xa polo deber histórico, polos acontecimentos, polo posicionamento do propio Lutero, como da guerra de religión, mas fundamentalmente pola distancia entre os plantexamentos e os dogmas de Lutero e os posicionamentos humanistas. Tomás Moro, este humanista e crego inglés que permaneceu sempre na Igrexa Católica e que o levou á súa morte, asustizado igualmente até que se convertir mártir, expresou con claridade o seu rexeitamento contra un dos principios defendidos por Lutero, que o ser humano está por natureza inclinado ao mal. E isto chocaba contra o optimismo propio do pensamento humanista. Non se pode entender tampouco a Lutero e o seu éxito sin a aparición dese gran invento que marca tamén o inicio da idade moderna, que é a imprenta. A Lutero recoñéceselle o seu grande papel na defensa e na difusión da Biblia. Non foi un precursor, incorporábase a toda unha efervescencia de publicacións de libros religiosos en xeral e da Biblia en particular dende o invento de Gutenberg. Lutero daralle o seu particular pulo coa súa traducción alemán da Biblia e o seu exemplo para outros reformadores. As linguas vernáculas, as linguas propias de cada territorio, eran dignas de acoller a mensaxe de Deus. Lutero dignificaba a lingua do común. Os protestantes foron promovendo a traducción da Biblia a todas as linguas vernáculas ali onde se instalaron. A Galiza aínda non chegou. Será que non existe igrexa protestante en Galiza o que non consideran merecente a nosa lingua de tal traballo. Aquí hai que remitirse á Igrexa Católica e en particular a editorial SEP de Vigo de publicar unha edición da Biblia en galego traducida dende as fontes orixinais. Nas notas deste episodio deixaremos vos a versión para dispositivos móviles. Xa se nos foi este episodio un pouco máis longo do que pensábamos ao principio. Achegámonos á figura de Lutero, reflexionando sobre a súa vida e vinculando co tempo que lle tocou vivir. Nun tempo onde a transmisión das noticias tomaba o seu tempo, a figura de Lutero rapidamente espallouse en vida grazas ao invento da imprenta que mesmo permitiu aos seus coetáneos coñecer a súa figura a través dos gravados feitos por Lucas Cranach. Ao longo da súa vida, loitou pola liberdade de conciencia e de pensamento, mais nun mundo, o da idade moderna, onde todos os acontecementos religiosos tiñan unha leitura política, a solución que se estableceu tras a Paz de Habsburgo de 1555 é contradictoria cos postulados do propio Lutero, a relixión do gobernante e a relixión do país. Nada máis afastado dunha liberdade de conciencia. Nace unha Alemanha e unha Europa dividida por relixións, entre católicos e protestantes, coas súas conseguintes guerras, onde a busca de poder, da hexemonía política, justificarase, confundirase con justificacións religiosas. Mais esa é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.